As olas de calor, as inundacións e os furacáns están matando a centos de persoas e destruindo comunidades en todo o planeta. O cambio climático é unha evidencia científica e nos alerta de que xa só nos quedan 11 anos para revertir o noso rumbo. Ante estas ameazas claras que supoñen o maior reto que enfrontamos como humanidade, os políticos non fan nada. De que nos serve aos nenos e as nenas que aprendamos estes datos se os adultos nos ignoran? En agosto de 2018, Greta Thunberg, unha adolescente sueca de 16 anos, empezou unha folga continuada de 3 semanas polo clima. Pedía aos partidos políticos suecos que freasen o cambio climático. A súa protesta continuou todos os venres e foi sumando apoios e inspirando a outros estudantes de moitos países que se foron unindo á folga. Iniciábase o movemento Fridays for Future e Youth for Climate, que se estende agora con forza por Europa e chega tamén a outros países. Greta deuse a coñecer no mundo grazas á súa potente intervención no come do clima en Polonia. My name is Greta Thunberg. I am 15 years old and I'm from Sweden. Ali exixiuse aos líderes políticos e empresariais que dean prioridade ao cambio climático e tomen medidas urxentes. Isto foi só comezo. Levamos 3 meses con movilizacións estudiantís masivas por Europa. 75.000 persoas en Bruselas, Bélxica. Máis de 10.000 na Haia, Holanda. 30.000 en Berlín, Alemania. E moitas máis cidades cheas de estudiantes facendo folgas cada semana. A folga estudiantil polo clima non fixo máis que empezar. Agora ven a súa aposta máis forte e ambiciosa. O 15 de marzo convoca unha folga global, Strike for Future, chamando a acción colectiva estudiantil en todo o planeta. ¡Súmaste! Si és estudante, este é o teu momento, o teu movemento. Folga global, Strike for Future. Se te queres sumar á folga do clima, pero non sabes que facer, non te apures, aquí che deixamos algunhas ideas. 1. Fala co teu pai ou a túa nai para explicarlles ben o que queres facer e por qué, e pídelles que te apoien. 2. Grava un vídeo ou fai un audio como estamos facendo nós, contando a túa historia, e publícao en redes sociais etiquetando aos teus amigos e amigas. Anímalles a que se unan á folga mundial polo clima. 3. Fai un cartel con todas as cousas que lle queiras pedir aos políticos con respecto ao clima e ao cambio climático. 4. Fala cos teus compañeiros e compañeiras e co profesorado do colexio. Contalles por que che importa o cambio climático e pídelles que che acompañen na folga. 5. Contacta con estudantes de outros centros, institutos ou universidades para compartir as vosas ideas e plan. 6. Comparte esta guía coas persoas que queiran apoiar ou saber máis sobre o tema. E 7. Únete á folga polo clima. Folga global, Strike for